O Instituto Galego de Física de Altas Enerxías é un centro de investigación mixto da Universidade de Santiago de Compostela e da Xunta de Galicia, que forma parte da rede CIGUS. O IGFAE foi creado en 1999 para coordinar a participación española na Organización Europea para a Investigación Nuclear, coñecida como CERN. Dende entón, converteuse nun centro de referencia internacional en física de partículas, que colabora coas infraestruturas experimentais máis importantes do mundo, como o acelerador FAIR e os observatorios Pierre e LIGO. Ademais da física de partículas e nuclear, o Instituto ten o seu campo de especialización na física de altas enerxías e noutras áreas relacionadas como a astrofísica, a física médica e a instrumentación. Entre 2020 e 2023, o IGFAE captou máis de 14 millóns de euros en financiamento competitivo e superou as 620 publicacións, das que o 93% foron en coautoría internacional e o 86% en revistas de máximo impacto. Ademais, conseguiu 3 bolsas ERC, 3 Marie Curie e 6 Ramón y Cajal.